que unha persoa como vostede teña que dicir as cousas que hoxe acaba de dicir aquí. En todo caso, vemos a catadura moral do Partido Popular. A prioridade para vostedes é votar a xente das casas, é defender a banca e a propiedade privada. Esa é a prioridade do Partido Popular. Sí, sí, non xesticule. Van a votar en contra e acaban de dicir que a actitude do bombeiro, señor Roberto Rivas, foi irresponsable. O irresponsable é o que están a facer vostedes hoxe aquí. Os únicos que quentan a cidadanía, que causan convulsión, é o Partido Popular. E como causan convulsión, teñen que reprimir a xente. Claro que teñen que reprimir a xente. Acabarán meténdonos a todos na cadea, porque non van a ser capaces de parar ao movimento cidadán aquí na rúa, é o que está a defender os dereitos fundamentais. Volvolles a decir que estamos a falar de dereitos humanos e a prioridade é defender o dereito á vivenda dunha persoa anciá, mesmo se houbera nenos, e que lles dá igual. E mire, señor Trenor, non é certo que di vostede. Non ten a señora Aurelia Rey hoxe casa grazas a vostede, ni moito menos. Por vostedes estaba debaixo dunha ponte. Ten casa grazas a Stop Desafiuzamentos e a xente que se estivo manifestando na Coruña durante tres días longos e despois traballando, negociando co Concello, señor Trenor, para que acabara unha vivenda digna. Non foi grazas ao Partido Popular. Estivemos detrás de vostedes, a cidadanía, activamente. E vostede colle di aquí que a actitude irresponsable. Mire, señor Trenor, os funcionarios públicos, igual que os médicos e as médicas de Opus Dei que vostedes defenden, poden acollerse a ese artigo 16 da Constitución Española. Por razóns de conciencia, como fixo este compañeiro, este bombeiro, poden dicir que se negan a vulnerar os dereitos fundamentais. Artigo 16 da Constitución Española, señor Trenor. E é vergoñento que vostedes venen aquí a dicir que lonxe de ser unha actitude honorable para esta persoa que mesmo se puxo en risco o seu posto de traballo, veña a dicir aquí que foi unha actitude irresponsable. E vou a dicirle tamén, señor Trenor, a violencia foi exercida polos corpos de seguridade do Estado que seguían as instruccións do señor subdelegado de goberno. A denuncia foi interposta polo señor subdelegado de goberno. E señor Jorquera, agradecendo ao Grupo Mixto, ao Partido Socialista e ao Bloque que apoyen esta iniciativa, se me permite, resulta que nesas dúas sentenzas podemos ver, non, como hai unha doble vara de medir por parte da xustiza. Acribillamos efectivamente a un bombeiro para que non seña exemplo para ninguén. Pois nos seguiremos defendendo a Roberto Rivas e ao Stop Desafiuzamentos e a PAP grazas aos que imos acadando dereitos. E vostedes a ver se son capaces de cumplir as directivas e as normas internacionais e garantir os dereitos fundamentais no noso país, que a xente vive nas pontes por culpa de vostedes. Son o inimigo do povo, señor Trenor, o inimigo do povo.